Nesta ocasión visitamos dous lugares moi distintos, pero con algo en común. Nos dous estánse a levar a cabo obras moi necesarias e demandadas polos veciños e veciñas. Comezamos por Seixalbo, onde o Goberno de España está a cometer unha importante actuación de mellora da rede ferroviaria. Porque sí, o Goberno de Pedro Sánchez e o Partido Socialista, a diferencia doutras administracións, non se olvida de Ourense. Para nós ten importancia, de feito pedimos xa tamén no Concello, si varias veces que un par de puntos de luz. Ten 2 puntos de luz que chegaban, por principio, porque chegaban a unhas casas, pero que agora é necesario prolongar seguramente, porque xa digo, foi unha vía que se convertiu, pola propia dinámica poboacional, a ser de uso frecuente. Por aí teria que discurrir a canalización da auga, non? E se non se canalizara esa auga e ese volumen de auga chegar aí, que podería pasar? Pois en este momento temos, claro, temos unha, dúas, tres ou 4 casas. Unha que se inunda reiteradamente, se chove xa, ahora xa durante as obras, non se inunda tal, e hai 2 ou 3 casas máis por aí abaixo, pero logo ven todo, e aparte hai arrastres de terra en este momento. Supoñemos que os arrastres pararán en algún momento, non? É que esta obra consolidada, pero vai seguir vindo en cantidad. Entón, inunda, xa hai varias casas afectadas, que é o problema máis grande que temos, non? E vedes outros tubos azules. Sí. Esos son agua da traída, agua de abastecimiento de agua, que van ao polígono, un tubo moi gordo que vai hacia o polígono industrial, e un tubo máis delgado para viviendas que pode haber por aí, que creo que non está ainda funcionando, pero bueno. De agua a presión, que aquí este registro, isto creo que leva espina de delfín, me parece. Aquí está as chaves de paso destes tubos. O sea, isto é unha arqueta, unha chave de paso para regular a agua, pero non ten nada que ver. O problema grande que temos é este. Moita xente que ten que facer o traballar o que sea, optou por ir polo vehículo privado. Co cual aquí, claro, porque hai xente que tal, entón agora ves que moitísima xente que eu mismo, agora estou, porque xa non vou traballar, estou jubilado, pero eu iba a traballar todos os días en autobús. Se me pasa eso, non podes depender, eu non podo chegar toda a semana, todos os días tarde a traballo, pero é que, que pasa, non vas coller un autobús unha hora antes, pois non tiña sentido. Temos 2 aquí abaixo cada media hora e outros 2 aquí cada media hora, con cual son cada 15 minutos. Dice a opción que nos dan os conductores. Mira, a única opción sería que quiten frecuencias, entón o autobús das 11 e o das 1 e o de tal, suprimilos, pero se eu lle propoño aos vecinos, se suspenden líneas porque lo piden os vecinos, non, suspenden líneas que lo arreglen, pero sei que non mate el arreglo, o sea que e é un desastre. Cada vez usa menos xente o autobús, porque non pode depender. Dende o Grupo Municipal Socialista cumprimos con noso compromiso e tras a visita acompañamos aos representantes da veciñanza de Seixalbo a reclamar melloras tras as obras executadas polo Adif, como así lles trasladou xa o subdelegado Eladio Santos. E desprazámonos agora ata o barrio do 21, onde deron comezo as obras de reforma da rúa Alejandro Pedrosa. Escoitamos e observamos in situ as necesidades e cambios precisos para garantir a accesibilidade a vivendas, negocios e aparcamentos e pedimos información axeitada para os residentes por parte do Concello, algo que este Goberno non acostuma a facer. Que tal? Hola, son Natalia. Eu Antón. Encantada. Por nada, aquí vendo o que vos ven encima. Sí. Eu non sei que nos vamos facer aquí. Non sei, eu que lle decía a eles, a ver, se tú te fías das infografías esas que hai aí, non ten moito sentido. O da jardinera, o acceso como vai quedar. Sí, pero ahora vamos a liberar onde estamos. Este non dá entrado, porque lle vai hasta aí. Sí, sí. E diciré que non dou metido a furgoneta. Vamos a estar aí. Madre mía. Ante as obras irán vendo e sobre a marcha, cando se queixa xente, irán cambiando. Así cho digo. Sí, pode ser. Aí o de Galiletre creo que foi falar ca aparejadora, o ca arquitecto. Sí. E lle dixo que, bueno, que tiña que mover o coso, pero que non lle iba a dar. E dixo, vai, como queiras, pero eu teño un vago e a mí non me entra a furgoneta, a ver como queres que faga. Que eu meto aquí as furgonetas todas do traballo. Teñe que lle garantizar o acceso. Claro. Dice, tal como está, non gira. Non dou girado. A me pide máis e digo, hostia, pero isto é unha locura, que van facer así. E ali abaixo, se deixan algo de dirección única, entón xa cagando.
Non acabo de entendelo, Non, eu tampouco, non. Xa unha calle que ten dos carriles que funciona ben, que tampouco hai ningún atasco nin nada parecido, quitas o... Cando depois ven a pasarela da estación e ven as dúas. Sí, sí. Unha obra que está moi ben, claro que está moi ben. Home, sí, necesaria, pero... Sí, necesaria é, pero hai que facela con cabeza. E se quitas isto, a ver, que solución lle das? Porque o de metelo por outro lado é unha loucura. Si ten que ir todo por ali. É unha loucura, sí, claro, todo o que suba por aquí tens que subir por ali, pero tens que subir por a calle que la pina, entendes, subir por esta de aquí, pero depois non podes baixar. Aí creas un embudo, é un callejón sin salir. Non, porque queda peatonal, todo. E o parque van a meter, bueno, non sei que van a facer, pero... Tú non podes bloquear, aunque sea nun plan, unha entrada a un garaxe particular. Iso Non. terá que ter unha flexibilidade tamén. Bueno, pero aunque sea peatonal, paso Acceso restringido, ten que sí, ser. acceso restringido, pero bueno, quero dicir que esta calle, dicir, quitas o autobús, quitas un montón. Bueno, o autobús eu entendo que o quitan e que aumentarán o servicio por outro lado, non? Non, eu que sei, non teño nin idea, porque o 22 cambiou, non, tamén, que viña por aí xa non Ahora o vai a Praza 22, da Marina, e o 14 tamén viña... Aí recortou, recortou. Sí, engadiron... Recortou un cacho e cambiou de todo. Porque non lle daba tempo, tal e como está todo, a facer o recorrido en tempo. Entonces recortou uno e crea outra línea, pero con menos parada. Por aquí sube solo o 13, a única liña Por que aquí sube sube 13, que agora non vai subir. É o Claro. 13. Agora non vai subir porque o autobús se lle quitan eso de aí non ten por onde pasar. Teno que meter por outra calle de ao lado, que van salir aquí. Como saben, iniciáronse as obras tan demandadas da rúa Alejandro Pedrosa e rúas colindantes e os veciños o que demandan son, sobre todo, varias cousas que eu creo que son sinxelas por parte do Goberno municipal e que lle rogamos as atenda, que trasladarlle información permanente sobre os futuros cortes que se produzan na circulación, que tamén se lle informe debidamente a eles e ao resto da cidadanía de Ourense das novas rutas de autobús que terán que cambiar con motivo da duración das obras, que poden durar preto de un ano e creo que debería avisarse con antelación, e tamén que se fagan as modificacións pertinentes no proxecto inicial, que en algún caso, por poñer un exemplo, no tema das sardineiras se ubican nas infografías que están á vista na rúa diante de saídas de garaxes e aparcamentos. Por lo tanto, rogámoslle que se coordinen ca veciñanza, que as obras discurran con normalidade e a máxima información por parte do Goberno municipal. Creo que ya se está haciendo todo eso. El punto número 3, por favor.